A Bela Durmente. Había unha vez un rei e unha reina que estaban moi tristes porque non podían ter fillos. Pero un día a reina decatouse de que estaba embarazada e decidiu facer unha festa no palacio. Todas as fadas foron á festa e cada unha deulle un don á princesa. Unha deulle o don da beleza, a outra da gracia e a outra de poder cantar como un ruiseñor. Pero, ca emoción, olvidáronse de chamar a fada máis mala e máis poderosa do reino, que apareceu por ali, botando maldicións a todos. Achegouse a princesa e díxolle: pagarás polo que fixeron os teus pais. Cando cumpras os 16 anos, morrerás pinchada nunha agulla. E así marchou. Entre todas as fadas había unha que era a máis poderosa, e os reis miraronlle así con cara de tristes a ver se podían facer algo. Ela díxolles que non, pero que podía cambiar o feitizo. E, cando cumprira os 16 anos, non morrería, quedaría dormida ata os 100 anos. A pesar de todo, o rei mandou queimar todas as máquinas de coser do reino. Pero, cando cumpriu os 16 anos a princesa, andaba paseando polo palacio e subiu a unha habitación que estaba unha señora moi velliña cosendo e decidiu probar e pinchouse e caeu desmaiada. Os reis chamaron a todos os médicos máis bons, pero ningún sabía a enfermedade que tiña. Finalmente, os reis chamaron a fada para que os viñera a dormir eles tamén, porque senón, cando despertara, eles non o poderían ver, porque xa estarían mortos. E así foi. Despois de 100 anos, apareceu un cabaleiro valente no reino, e parou un señor dicíndolle: non podes pasar, o palacio está encantado. Pero eso, a él, deulle máis emoción. Cando chegou, viu que estaba todo cheo de ervas malas e enredadeiras, e sacou a súa espada e dispúxose a entrar. Cando entrou, asombrouse todo.